a todas e a todos novamente nun novo vídeo de Esbardallando. Desta vez estaremos na Casa do Río Vermello, a Casa Museo do Jorge Amado, que está en Salvador de Bahía, e estaremos mostrando diversas estancias ou cuartos en que está dividida a casa e moitos dos obxectos que há nela, porque é unha quantidade impresionante que sería quase imposible de mostrar nun vídeo do tamaño en que os estou a facer eu normalmente. En fin, aquí nesta parte parece que dentro desta especie de closet colocaran cartas de diversos autores e autoras que tiveran contacto co Jorge Amado, un deles o Drummond de Andrade, e há cartas de personalidades tanto nacionais como internacionais e fican todas nunha especie de closet que está moito escuro, é difícil de gravar isto e que se vexa tudo, mas en fin, temos tamén roupas, calzados e figuras varias. Temos, podese ver nunha especie de montra que temos aquí, e diversas figuras entre as bonecas rusas, etc. Moitas imaxens do comunismo, e, en fin, é unha casa enorme. Entrada, esa primeira fotografía que aparecía, depois había que subir unhas escadas que ian dar un xardín tamén bastante grande, e depois xa entramos dentro do lar e xa comezan os diversos cuartos en que se divide a casa. Temos aquí algunhas das máquinas de escrever que utilizou el, que non gostaba da tecnoloxía, nunca tivo un computador, unha persoa así tradicional, podemos dizer. Temos ese cuarto revelado das fotografías e o dormitorio principal, que se ve impresionante, con unha altura considerável este cuarto, con imaxes proxectadas nas paredes e na cama. Non se percebe moito porque o movimento é mínimo, mas aparecían diversos vídeos. Mesmo por veces ficaba desligada a luz e aparecían textos escritos e proxectados na cama. Temos por aquí, como dicía, unha cuantidade inusual de figuras, de diversos materiais e, fundamentalmente, moitas delas de artistas coñecidos do Jorge Amado, que tiveran vontade de enviarlle unhas das súas obras de arte, e a casa toda está completamente cheia delas. Há de tudo, de azulexos personalizados, figuras de barro, de madeira, bonecos feitos con farrapos diversos e cosidos, e, en fin, unha cuantidade, como digo, pouco común de ornamentos. Aquí na cociña tamén fiquei sorprendido porque había, como podedes ver nesta fotografía, unha cerámica moito parecida ás daqui da Galiza, podedes ler, peiros, merdiña, etc. Moitísimas cousas. A visita foi moito máis demorada do que este vídeo, porque, xa digo, parando en cada un destes lugares, pois había moito en que pousar os ollos. Non daba para ficar parado en ningún momento sen ver unha cousa nova. E vedes tamén azulexos quebrados que colocaran tamén para facer esa especie de rampa para entrar nestas estancias, como esta biblioteca,
chea de libros, e aí tendes unha parte que está dedicada a unha autora que agora mesmo a memoria non me permite lembrar o nome, e esos outros que son dele, libros seus e traducións. Nesta parte temos diversas comidas, e algunhas delas, pois, as favoritas do Xorxe Amado, e na parte superior, nos espazos máis pois con tamaño máis reducido, temos especiarías varias que podíamos pegalas coas maus e xeiralas, en fin. E depois temos esa tela coa cociñeira, que era cociñeira do propio Xorxe, e que está aí falando e rindo bastante alto. Depois, na parte exterior, temos o que antigamente era unha piscina, agora debe ser unha especie de fonte, non sei lá que nome porlle exactamente, e nun tempo pois había sapos aí dentro da agua, porque gostaba moito deles, o Xorxe. Podedes informarvos e pesquisar un pouco se tendes interese no autor, que acho que é bastante interesante. Moito obrigado a todas e a todos, vémonos no próximo.